O mes de novembro estará cheo de actividades centradas na saúde da muller. O Concello de Boiro impulsa esta iniciativa na que se desenvolverán cinco obradoiros e charlas centrados na muller. A Concellería de Igualdade de Boiro e o Centro de Información a Muller do Municipio organizaron unha programación a través da que se desenvolverán cinco actividades agrupadas baixo o título Mulleres e Saúde. Todas elas terán lugar o mes de novembro e abranguen diversos temas. Temos primeiro o mércores 9 un faladoiro sobre a saúde das mulleres na menopausa que vai no que nos vai falar a Iria, a matrona do, do Centro de Saúde de Boiro. Temos tamén os sobradoiros de Encantada de Coñecerme, que son uns sobradoiros pensados para mulleres que na que vamos falar, bueno, no que van falar de, de saúde sexual, resolver diferentes dúbidas, son dous sábados pola mañá aquí no centro social e son eh, facilitados por Jen Costa, que é sexóloga e que os impartirá o 12 e o 19 de novembro. Tamén se desenvolverá un faladoiro no que se afondará na endometrose o 23 de novembro. E o día 26 terá lugar unha xornada centrada na menstruación sostible. É un programa pois no que as protagonistas son as mulleres, as mulleres e as problemáticas relacionadas coa súa saúde. En temáticas pois eh, moi de actualidade, é, e ademais que non é fácil acceder a unha formación pois, pues, eh, de calidade a través de, de outro tipo de foros, porque moitas veces bueno, pois, pues, se recurre aos, a, aos, a, a internet ou a formarte pois, pues, desde outros, outros aspectos e non pois, pues, con personal pois, pues, especializado. Ademais, haberá un asesoramento sexolóxico cun servizo confidencial que se poderá realizar por teléfono ou por correo electrónico chamando ao 698 126048 ou escribindo a galicia arroba sedra guión En todas as actividades haberá tamén un servizo de ludoteca.